Imos comezar coa mesa redonda que toca agora porque xa vamos con algo de retraso. Entón, eu pedinlles brevidade nas súas presentacións polo que falábamos un pouco onte, porque interesábanos que haxa despois un debate entre os participantes á mesa, entre eles, pero tamén co público, non? Entón, bueno, creo que lles mudei algunha idea inicial que xa tiñan a presentación feita, pero, bueno, unha mesa redonda, a idea un pouco que falemos tamén entre nós e con vos. Vale, tedes aí o título da mesa, Bellas paisaxes, novas paisaxes e procesos de elaboración dos actas e catálogos das mesmas, por lo tanto, un pouco a idea é centrarnos hoxe no concepto de paisaxe. Por iso eu, unha das cousas que lles solicitei é que definiran un pouco, dende o punto de vista conceptual, que idea de paisaxe é a que teñen para que podamos tamén establecer o debate. E, por outra parte, cales son os instrumentos, o marco legislativo e os instrumentos normativos que temos en Galicia para un pouco xestionar esa paisaxe, non? Protexer e xestionar esa paisaxe. Non vou a determe nos seus currículums porque quitaríamos tempo do debate e, ademais, tedes todos a súa sinopsi na documentación que se entregou, simplemente decir que, bueno, na mesa temos a Antonio Martínez Cortizas, que é catedrático de la Fotoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, temos tamén a María Dolores Domínguez García, que é doutora en Ciencias Sociais e licenciada en Economía pola Universidade de Vigo e, ademais, é profesora de Economía na Universidade Complutense de Madrid. Pola súa parte, acompáñame tamén José Manuel López Andión, doutor en Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela e, perdón, que teñes aquí, estamos por outro orden, Eduardo Corbella Rico, que tamén é profesor na Universidade de Santiago de Compostela, no seu caso, de Enxeñería Agroforestal da USC. É dicir, de algún xeito todos temos un pouco que ver con isto da paisaxe, como veredes, pero dende diferentes perspectivas. Ben, aínda que eu non quero demorarme porque os que falan son eles, pero sí que quería centrar un pouquiño o debate, sobre todo un pouco en relación coa parte na que estiven eu onte e poñer algunhas ideas, non? Bueno, eso que tedes aí é unha imaxen do... Non é exactamente monte, pero sí é paisaxe, aínda que tamén temos río, temos monte, etcétera, pero acabo de usala para outra presentación que tivemos a primeira noutras xornadas na Facultade de Xeografía e Historia, na que falaba da necesidade de cambiar a mirada. E isto ven un pouco por unha das intervencións que houbo onte, non? A min gustoume especialmente a intervención de Vanessa Fernández na que falaba das miradas ao territorio, non? Por unha parte, ela falaba de miradas externas e miradas internas, e no caso das miradas externas, as miradas formais, que son aquelas que se fai un pouco desde distintas profesionais que traballan na paisaxe, nos montes, no territorio, etcétera, que se achegan un pouco desde exterior a eses elementos e, por outra parte, a mirada interceptada que viña máis do xornalismo, de outras miradas máis poéticas e subxectivas, pero que aportan opinión sobre as paisaxes. A mí parece moi interesante esta idea. E logo falaba das miradas internas, esa mirada vital na que corresponde o que serían os habitantes deses montes, desas paisaxes, na que entra unha componente máis subxectiva, máis emocional, máis vivencial e incluso económica, non? E o que me pareceu interesante, que era unha das cousas que ela aportaba, é que o marco normativo que estamos facendo no caso galego ven de esas miradas externas, é dicir, non ten en conta o suficientemente que pensa a xente que vive nesas paisaxes ou que vive neses montes que ao final van a ser os que lles afecten directamente eses marcos normativos, non? E pareceme unha idea importante sobre a que a mí me gustaría, en certo modo, xirar tamén na mesa. Indo un pouco a parte, eu creo que onte fíxose, polo menos pola mañán, un exercicio interesante de analizar a perspectiva dos montes desde a arqueoloxía, a estética,
a xeografía e incluso a parte normativa, non? Pero eu cando escoitaba a Vanessa, bueno, esta sería unha mirada un pouco focalizada que a que temos os arqueólogos cando facemos unha prospección arqueolóxica e isto era o que os comentaba ao principio, a necesidade de aprender a mirar de outra maneira. Ben, pero eu cando falaba onte Vanessa, inevitablemente todo o tempo viñeme a cabeza esta película de Eloi Enciso, Arrayanos, de 2012, da que eu gosto especialmente, polas metáforas que Vanessa estaba facendo que, en certo modo, levábame a certas imaxes dese film, sons, sobre todo as imaxes e os sons, non? Empeza a película con estas dúas mulleres que, en certo modo, son un referente ao longo de todo o film, nas que están nun marco dun bosque e falan entre elas e falan sobre o bosque, sobre o seu entorno, etc. Arrayanos focalízase no couto mixto e focalízase na idea da introducción da modernidade precisamente nun espazo que é rural, que ven un pouco a falar do que víamos onte, non? Desa maneira tradicional de traballar o campo e que fala da nosa economía, da economía de subsistencia, do rural, de formas de vida, de aproveitamento da paisaxe, etc. E como eso se transforma coa introducción da modernidade e como a xente de ali vive isto, non? Un pouco que falaba desa mirada vital da que falaba onte Vanessa. Temos outras imaxes como esta, que a min recordaba moito a cando ela decía, falaba desas aldeas no rural nas que non había luz, pero escoitábanse os sons, non? Bueno, nesta parte do film temos esta proxección esta cámara fixa sobre esta parte da aldea e ao fondo escoitamos os homes na taberna cantando cun acordeón ou esta outra na que co fondo dese bosque xa transformado no que as leiras xa non existen, xa non hai os sebes que separan as fincas, sí que as hortas ou os determinados sistemas de explotación xa están cambiadas pola introducción de especies arbóreas foráneas, non? E neste caso, están as mulleres cantando co son dun pandeiro, é dicir, esas ideas que ela nos transmitía onte. Pero tamén recolle isto, que é o cambio do skyline, neste caso, da zona do couto mixto, pola presencia doutros asentes da modernidade que rompen a paisaxe anterior e que introducen novos elementos á interpretación. Ou esta outra que non se ve moi ben, pero un rebaño de ovellas indo por esas rúas do couto mixto. Ela falaba de que os ancares, estou resumindo un pouco, actualmente pasaron de unha conceptualización das aldeas que chamou como escuridade sonora, na que pola noite non había luz, escoitabas o son da xente na aldea cantando, nas súas casas, nos debates, etc., ou o gando movéndose por ali, a un silencio iluminado. É dicir, perdemos esa actividade e, polo tanto, son asociado a esa actividade, pero, sin embargo, introducimos a luz e temos puntos de luz dentro dos ancares. Ben, quería introducir isto porque me parece que este film reflicte moi ben moitas cousas das que se falaron onte, pero non temos tempo para velo. Quedome aquí simplemente decir que, como xa se comentou onte moi por encima, o Convenio Europeo das Paisaxes, como sabemos, ratificouse no ano 2000 en Florencia e polo Estado español no ano 2007. Neste marco, a partir de aquí, en Galicia, adóptase unha lei propia, dende o ano 2008, que é a Lei da Protección da Paisaxe. Na comprensión, según nos di Inés Sante Ribeira, nesta obra colectiva Paisaxe e Patrimonio, da que tamén se fixo onte referencia, por parte da Xunta de Galicia, de entender a paisaxe como unha cuestión esencial na procura da cohesión social, para que a que se tentou definir unha política eficiente en materia de paisaxe, establecendo un marco xurídico propio, etc. Non vou determinar nesto, pero si sabedes que a partir de aquí, dentro desta lei,
elaboráronse unha serie de instrumentos de protección, xestión e ordenación da paisaxe, como os catálogos da paisaxe, as directrices da paisaxe, os estudos de impacto de integración paisaxística ou os plans de acción da paisaxe, e actualmente está se desenvolvendo unha estrategia da paisaxe galega elaborada, dende a Xunta de Galicia a través do Instituto de Estudos do Territorio da Concellería do Medio Ambiente e da Ordenación do Territorio, que focaliza na protección, na xestión e na ordenación da paisaxe. Además desta lei, como sabedes, a actual Lei de Patrimonio Cultural inclúe a figura de paisaxe como parte do ben inmoble. Non vou a definila porque xa o fixo Iago Seara onte, no ano 2016. Pero, ademais, temos outros marcos legais. Pois está surdindo a Lei do Solo, está a Lei do Solo, o Plan Forestal, etcétera, da que se falaba onte, que afectan a esa xestión da paisaxe. Ben, este martes iniciamos en Vigo dentro do ciclo monográfico, dos encontros monográficos co patrimonio cultural que facemos dentro do Consello da Cultura Galega, un programa in situ que está centrado nos conxuntos históricos e nos que vamos ao sitio. Ben, Antonio Alonso, arquitecto municipal, presentou un pouco como se transformara a cidade de Vigo, ese casco histórico, ao longo do tempo. Puso das cousas que puso foi a obra que se fixo na laxe, na fachada atlántica de Vigo, coa introducción dun edificio que afecta profundamente a esa fachada atlántica, o que era o casco histórico anterior. Ben, alguén do público preguntoulle por que non se contara coa cidadanía na toma de decisión de cambiar ou transformar desa maneira esa paisaxe urbana. Ben, isto sirveme para entroncar un pouco co que comentaba Vanessa onte, é dicir, son necesarios os instrumentos normativos, son necesarios as leis, é necesario establecer unha xestión da paisaxe, pero non só é necesario que iso veña dende unha mirada externa. Vale, creo que é importante incluir esa outra mirada interna que teña en conta, ao final, as persoas as que lles afecta o que as administracións públicas lesislen. Polo tanto, creo que é o momento de dar paso a unha mirada inclusiva na que teñan en conta, por unha parte, o traballo dos expertos, das administracións, dos diferentes asentes que traballamos na xestión do patrimonio, neste caso concreto na paisaxe, con as miradas da xente que vive nesas paisaxes. Un pouco así por situar a tal. E paro e dou paso, non sei que orde queredes utilizar, os compañeros da mesa. Vale. Esta mesma paisaxe como construcción. Sí. Vale. Damos paso entón a Antonio Martínez Cortizas. Entón me toca a mí. E temos 5 minutos, poño en marcha o reloxo para saber que me pasa. Ben, a miña proposta é contribuir con unha idea para este debate, se é de utilidade, e é unha idea que ten que ver co traballo que eu fago a diario, investigar na historia ecolóxica da paisaxe, de Galicia en particular, pero non só. E esa investigación nos leva a escalas de tempo e a escalas espaciais moi longas, que son as que vamos a ver, e nos levan tamén a linguaxes que non son as linguaxes usuais, son linguaxes inusuais, pero eu diría que son as linguaxes primixenias, porque son a linguaxe da química, da física e da bioloxía. Entón, o exemplo que traio aquí, se Rebeca ten a ben expoñelo, é unha ollada, Sigo. Ao longo do tempo, de momento, só de arriba, para que vaya animando, e o que temos na parte superior da imaxe é dúas gráficas ou dúas liñas que indican a verde a evolución do bosque, a cobertura, interpretada a través de análisis de polen, e abaixo temos a evolución do polen de berzal, as formacións de berzais. Entón, a de arriba nos dice algo da historia ao longo do tempo, máis de 5.000 anos, 5.500 neste caso, de como vai cambiando a cobertura do bosque e abaixo como vai cambiando a cobertura de outra paisaxe natural que temos por natural, que son os berzais atlánticos.
Entón, o ilustrativo son as barras de cor que están de fondo, de cor grisácea, indican momentos no que o bosque perde cobertura. Non vou entrar en moito detalle, pero todas esas, para quen traballa en arqueoloxía e prehistoria, son períodos culturais ben coñecidos. O que sí me interesa é que prestemos un pouco máis de atención, tal vez, ás dúas últimas, a que está aí onde encaixa máis ou menos co que pon ADBC, é dicir, a Anno Domini, e onde cambiamos é o período romano. E esa forte caída tamén da cobertura arbórea, hasta uns mínimos sin precedentes hasta o momento, pero como hai unha recuperación do bosque coa caída do Imperio Romano, e, sin embargo, a partir dos séculos VI, VII, hai unha rápida evolución de perda de cobertura do bosque que non volve a recuperar nunca máis o terreo perdido. É un bo exemplo de onde nacen as paisaxes. E aí é onde hai que ver a liña de embaixo, porque a partir dese momento o brezal pasa a tomar carta no territorio e a convertirse nunha formación vegetal espacialmente dominante e temporalmente dominante. O sea, que a pérdida de espacio dunhas comunidades implican cambios noutras comunidades en resposta. Hai outros aspectos máis relacionados coa actividade humana, como por que se produce esa retracción forestal e cales son os medios, principalmente o uso de fogo, para controlalo, e por que, ademais, eso desencadea outras respostas no territorio non previstas, como a erosión de chanso, a concentración do solo rico só en determinadas zonas, que piden logo un manexo distinto para as comunidades que veñen máis tarde. Pero, se lle damos a seguinte, entón podemos sintetizar esta idea en que, que se active, en que hai unha diversificación das paisaxes a medida que transcurre o tempo. E esa diversificación ten moito que ver con nós, alo menos para o período dos últimos 10.000 anos, que chamamos o Holoceno. E esa é a idea que quería deixar aí, porque a mí me parece que tamén sería bo, sexa nos atlas, sexa na legislación, integrar a historia ecolóxica, cando nacen as paisaxes, cando nacen, como viven, como morren, porque algunhas os fan, e como é a paisaxe actual, esa mistura de herencias ao longo do tempo de distintas culturas, non sempre con un carácter intencional, sino que moitas veces o que ocorre non é algo buscado, sino que algo no que o territorio, os componentes desa paisaxe fan en resposta. E o deixo aí. Vale, grazas Antonio, sobre todo pola brevidade. Damos paso a María Dolores, sí, porque podemos seguir a orde da mesa, que así, bueno, vamos, vale, máis... Bueno, pues en primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores do evento a invitación e a oportunidade para participar neste debate. En esta mesa redonda, eu, como contaba Rebeca, tiña preparada unha presentación, pero, bueno, despois me parece moi ben o que propuxeche, non? De que non nos levase tanto tempo e nos deu unha serie de directrices para que nos enfocásemos no concepto de paisaxe e un pouco revisásemos, non, as potencialidades e carencias dos instrumentos, etc. E entonces elaborei pois un pequeno discurso e, bueno, a mellor despois sí que podo poñer algunhas fotos das que tiña, pero, bueno, vémolo despois. Entón, bueno, eu creo que todos podemos estar de acordo en que a paisaxe é o resultado, hoxe en día, non é o resultado das interaccións entre o home e a natureza, que, polo tanto, está suxeita a continuas transformacións que se poden visualizar e que van a ter unha componente claramente estética, que, ademais, obviamente, responden a diferentes razóns, incluso diría que intereses socioeconómicos, ecolóxicos, culturais, dependendo do peso que estes intereses teñan, pois teremos un resultado ou teremos outro. Entón, bueno, a paisaxe neste sentido é o reflexo da pegada do home e da súa actividade no medio. Isto non o digo eu, o di máis xente. Reflicte, polo tanto, o modo particular no que as sociedades manteñen, crean e destrúen os recursos naturais e os adaptan aos seus fins e intereses. Como a sociedade é plural e as visións e os intereses tamén o son, a primeira idea que me gustaría transmitir, non, para o debate é que é moi importante que a través da educación
e isto vai a vir dende o ámbito institucional e debería chegar á sociedade e da sociedade debería volver, non? Porque non debemos pensar solo nunha sola dirección, que a través da educación, o primeiro deberíamos intentar evitar ter unha visión excesivamente curtoplacista, é dicir, está ben obter rendimentos e beneficios, non estou pensando só nos estrictamente económicos, a curto plazo, porque é preciso, pero estaría mellor obtelos dun xeito que non comprometa a obtención deses beneficios a longo prazo. E entonces, en definitiva, a visión a transmitir ou que debe prender na sociedade é que calquera actividade e, en concreto, calquera transformación ligada á paisaxe debe ser sustentable para que o uso, os cambios e a transformación dos recursos naturais que forman esa paisaxe pois non comprometan a pervivencia deses mesmos recursos, deses ecosistemas naturais, etcétera, para que estean disponibles para futuras xeracións. No caso de Galicia, non sei se me oídes ben, é que isto do micrófono está un pouco difícil, non? Escoitase ben? Si falo sin micrófono tamén, non? Non, só con micro, ben. Bueno, pois no caso de Galicia, evidente, xa é recoñecido, xa o explicaron aquí os ponentes anteriores, que se ten producido unha profunda transformación da paisaxe e, bueno, como eu estou nun campo determinado, eu vexo dende as cuestións productivas, socioeconómicas, políticas. Isto queda recoñecido tamén dentro do ámbito institucional na propia lei que comentabas antes, a protección da paisaxe, e entonces onde se recoñece que hai un cambio súbito en Galicia nos usos e costumbres na sociedade dos usos do suelo, bueno, por o tardío desenvolvemento socioeconómico, en concreto podemos pensar nos cambios tecnolóxicos demográficos que teñen lugar dentro do sector agrario, que provocan a desaparición dun agroecosistema tradicional onde o monte, por exemplo, ten un papel fundamental. E entonces, ao cambiar ese rol, pois temos o que temos hoxe en día, non? Abandono de recursos productivos, unha distinta configuración nos usos e na ordenación, non? Tamén deberíamos ter en conta que en Galicia hai unha serie de políticas durante a dictadura que provocan unha profunda transformación no uso do suelo e das especies forestais, non? Que formaban parte da paisaxe tradicional. A recente dinámica socioeconómica e productiva do sector agrario, a dinámica demográfica con migracións, despoboamento, envellecemento, pois producen tamén, contribúen a producir cambios radicais na paisaxe galega. E, bueno, últimamente, nas últimas décadas, vemos observando, vou a parecer pesimista, pero creo que teño razón, unha perda de biodiversidade, unha perda de variedades autóctonas, destrucción de paisaxes tradicionais, abandono de terras e abandono de recursos productivos e, finalmente, a aparición dos lumes. Pero, bueno, tamén observamos nos últimos anos intentos de recuperación, non? Que poñan freo a estes efectos negativos. E, bueno, observámolos dende o ámbito institucional e en ese sentido, aí vamos pois a esta lei, non? De protección das paisaxes e a este intento por establecer, non? Unhas directrices para a protección da paisaxe, para a xestión e planificación, etcétera. Pero é moi importante, e aquí non lle chamei dun xeito tan bonito como Vanessa, non? O da mirada interna, pero eu tamén quería destacar que isto non pasa só no ámbito institucional, sino que está pasando, e dende hai moito tempo, dentro da sociedade, non? E entonces, bueno, o meu traballo aquí é o que tiña eu preparado antes, eu iba a poñervos exemplos en concreto de comunidades de montes, tamén na zona urbana e periurbana de Vigo, onde a xente pois está a facer un esforzo moi grande por recuperar, recompoñer, manter a paisaxe, as áreas verdes, e algúns fano dende un punto de vista pois dándolle máis peso ao uso multifuncional do monte ou das áreas verdes, como falaba antes Edelmiro, e outros fano dende un enfoque máis ambientalista, non? Centrados na recuperación de especies autóctonas, na destrucción por eles mismos, a man, de especies foráneas que están invadindo o ecosistema. E, bueno, entón, bueno, non sei, xa me estou estendendo un pouco, creo, non sei como vou.
2 minutos. 2 minutos. Bueno, por irnos un pouco o que ti nos pedías, non? De falar de potencialidades e carencias, non? Destes instrumentos, non? Que son os atlas e catálogos, non? Para a paisaxe. Bueno, en xeral, penso que o catálogo, e en concreto o que eu vin deste catálogo, non? Que establece que se fixo recentemente, non? Penso que é un documento que amosa con éxito a complexidade e a heteroxeneidade do territorio, da paisaxe galega, non? Sobre todo dun punto de vista físico. Fai certo esforzo tamén por dar unhas pinceladas de aspectos demográficos e socioeconómicos, que eu creo que son moi importantes telos en conta. Por suposto, non incide tanto, posto que, entendo que é un estudio da arte, un estudio do estado actual, non incide tanto nos aspectos históricos, na dinámica histórica, que eu creo que é fundamental a hora de entender como chegamos ao que temos, non? E como queremos e a onde vamos a querer chegar para non repetir os mesmos erros, non? Se queremos melloralo, non? Entón, como punto de partida, creo que estes atlas e catálogos están ben como documentos técnicos para saber de que recursos partimos, que o que temos, como é o Estado, e para abordar unha primeira etapa do proceso de planificación da paisaxe. Pero esta planificación, e aí volvo outra vez o das miradas internas, que xa me vou apropiar, ten que ter en conta tamén a xente, de acordo? Ten que ter en conta a visión da xente. E, ademais, ten que ter en conta, creo eu, outra cousa que veño observando moito cando eu fago investigacións e falo cos axentes, cos que traballan, tanto con produtores, como con xestores, como con presidentes de comunidades de montes, ca xente que está aí o pé do cañón, e é a desconexión que hai entre os marcos técnico-administrativos, entre as institucións, entre os marcos establecidos por as institucións e a realidade práctica, a realidade da xente, non? E, aquí se me ocurren moitos exemplos, non? Pois que como cumplimentar ou como facer que se cumplan as normas que che impoñen cando vas a presentar un proxecto ou pides unha axuda, se adaptan o que ti queres facer. Por porvos un exemplo, onte estiven nos Ancares, nunha cooperativa, un técnico da cooperativa contoume que querían pedir unhas axudas porque están recuperando unhos soutos, unha zona de soutos. Entonces, hai unhas axudas para isto, e cando solicitou, lle chamaron e lle dixeron que tiña que como xustificar o 50% do que estaba pedindo, e para eso tiña que xustificar que estaba facendo podas e que estaba facendo inxertos ou... E claro, dixolle, mira, pero antes do mes de setembro. E dixo, claro, pero que eu non podo facer eso nun souto no mes de agosto. Tuvo que renunciar á axuda porque non houbo maneira de... isto contar un monte. Entonces, creo que debemos ter cuidado, isto evidencia esa desconexión ou esa desincronización ou esa falta de cohesión entre medidas e necesidades, realmente, que creo que era un pouco tamén explicado mellor, seguramente o contou un pouco Edelmiro, cando el propuña esas posibles solucións. E, creo que deixo aquí, sí que me gustaría decir que, aparte destes catálogos do estado da cuestión, o mellor sería interesante facer tamén catálogos con iniciativas deste tipo, iniciativas que ten a xente, as comunidades de veciños, as comunidades de montes, a sociedade, e non ter en conta só as que teñen éxito, sino tamén as que, ao mellor, son fallidas, porque delas tamén podemos aprender moito. Creo que o deixo aquí, entonces. Vale, moitísimas gracias. Ahora damos o paso a José Manuel López Andión. Moitas gracias. 5 10 minutos. Procurarei ser breve porque vou falar dun tipo particular de paisaxes, non de todas, das paisaxes rurais.
e das vellas máis que das novas, ou seja, de aspectos históricos de evolución da paisaxe rural galega no século XX, especialmente pois as transformacións que experimentou, que sexan máis ou menos coñecidas, e a parte máis extensa desas paisaxes que eran precisamente as terras a monte ao xeito destas xornadas. A definición da paisaxe que tiña coincide prácticamente coa que acaba de dar María Dolores, máis ou menos o resultado dos impactos ou pegadas que as sociedades humanas van deixando sobre o territorio ao longo do tempo, como van modificando de xeito máis ou menos respetuoso según os casos o medio no que viven para adaptar as súas necesidades. Por tanto, como xa tamén indicou Antonio, pois a paisaxe é altamente dinámica. Pero quero insistir en que nas transformacións da paisaxe pois resulta que hai elementos que evolucionan moito máis despacio que os outros. Diríamos, hai elementos formais das paisaxes que van moito máis a modo que os procesos socioeconómicos actuais que están na raíz das transformacións. E entonces, pois é frecuente que elementos da paisaxe explíquense polo pasado máis que pola situación actual. E a este respecto, pois Abel Buyar, no seu último traballo, comparaba a paisaxe rural galega dos anos 90 cun palimpsesto, que é ese pergamino que se reescribe varias veces para borralo, reutilizalo, etc. Pero decía él, un palimpsesto insuficientemente raspado e mal reescrito, en canto a que había moitos anacronismos e desaxustes pois que derivaban desa evolución histórica. E consideraba que un deses anacronismos pois era precisamente que seguisen existindo en Galicia tantas terras a monte que de algún xeito bloqueaban a posible ampliación das terras de cultivo pois tan necesaria para a agricultura. Ben, moi brevemente, sobre as terras a monte, pois todo o mundo sabe que históricamente pois eran os 2/3 ou os 3/4 máis ou menos, según as épocas da superficie total galega, según datos do último anuario de Estatística Agraria, as 1.800.000 hectáreas que ocupan pois o 61% do territorio, nos concellos de gandería modernizada, onde hai tal, pois é menos do 50%, nos concellos de montaña de abandono demais, pois é do 70 ou 80% ou que cadre. E esas extensións, pois tradicionalmente, como tamén se sabe, pois eran espacios multifuncionais, como se dice agora, fundamentalmente agrogandeiros, en función das necesidades do sistema agrario, que eran o soporte tradicional do mesmo, por iso tiñan tan pouca coberta arbórea, e tamén moi maioritariamente, ata ben entrado o século XIX de propiedade colectiva. Propiedade colectiva que o Estado liberal non recoñece desde principios do século XIX hasta 1968 como tal, entón quere intervir nela, vencella aos concellos, e quere intervir nela, por eso, todos os primeiros catálogos de montes e clasificacións tratan de delimitar e controlar esta propiedade. No século XIX na desamortización, no século XX, para transformar o seu uso de xeito máis racional que aos bárbaros costumes das comunidades agrarias. Controles de entrada pouco exitosos, como son as poucas superficies que aparecen nos primeiros catálogos de montes, pero que a partir do catálogo de montes de 1901 sí se van ampliando, sobre todo na inmediata posguerra, e entón estarán na raíz dunha das principais transformacións e máis rápidas que experimentou o uso do monte galego, que son as repoboacións en consorcio dos anos 40, 60, a finais dos 60. Repoboacións con coníferas, pois que, desde logo, marcaron o paso os demais. As repoboacións forestais xa existen desde finais do século XIX, pero sobre todo na Galicia litoral. Na Galicia interior, en moitas partes do interior de Lugo e Ourense, as plantacións masivas de pinos chegaron cos consorcios e chegaron para quedarse. Xa non se moven dai. E, pois, tamén contribuíron a acelerar ese proceso de individualización e repartos colectivos de montes, que xa viña do 19, pero que se completa ahora. A propiedade privada era a única garantizada. Esas disfuncións de un monte tan excesivamente parcelado no de propiedade particular, máis que as áreas de cultivo, como dixo Delmiro, pois veñen de daquela e contribuíron decisivamente á crise do sistema agrario tradicional que se manifesta a partir dos anos 60. Entón,
o predominio, sobre todo en áreas litorais e demais, de montes de uso forestal plantado con especies de crecemento rápido, arranca de aí e desenvolvese moito nas últimas décadas. Como é ben sabido, a partir dos 90, incluso non de monte, de antiguas terras agrarias. A proliferación de plantacións en antigos prados, antiguas terras de cultivo, etc. E para iso, o recoñecemento legal da propiedade veciñal e a devolución dos montes ás comunidades propietarias, fundamentalmente entre 1974 e 1985, pois xa non cambiou decisivamente as cousas porque chegou un pouco tarde polo que respecta ao estado das comunidades, que non vou dicir nada que xa as dúas intervencións anteriores pois estenderonse moito. O estado das comunidades que xa non existen as vellas, que as novas pois son moi variadas, é difícil recuperar a plurifuncionalidade, sobre todo para aspectos estrictamente agrarios. Para aspectos non agrarios, pois é máis fácil. Pero quería, simplemente para concluir, un par de exemplos de paisaxes, vamos a ver, OR 56803. Están aí encima. Espera, son as que están alineadas de baixo arriba. Ah, esta, vale. Sí, para ver un momento, porque esa non era a seguinte. Esta... Queres poñerte Sí, así? espera, casi. Quería facer, como o sinalou Augusto esta mañán, pois as paisaxes galegas eran un complicado mosaico de pezas moi pequenas e variadas, e iso aínda se vía nos anos 60. Nos anos 50. Cancel. Como se maximiza? Maximiza, sí. Simplemente que quería ver un exemplo de un área de montaña abandonada, da que nos falaron onte, da que nos volveron a falar hoxe, abandonada en acusado proceso de despoboación, que son os Ancares. Isto é Rao, en Navia de Suarna, no voo americano de 56-57. Donde se ve pois o predominio de monte non repoboado, como era tal, donde se ve a localización das terras, prados e as aldeas pois ao longo do val, do río Murias, e onde se ve pois aínda a importante superficie cultivada que había. Este bloque de aquí arriba é un bloque de rozas, de sistema de cultivo de rozas. En cambio, vamos a ver no seguinte, a ver, no, esta non, é da pastoriza, perdón. Cerrar. Tiqui-tiqui. Na actualidade, donde se ven os progresos da árbore, donde as terras de cultivo contraéronse, donde o bloque de rozas que había arriba prácticamente desapareceu. Outra transformación menos negativa, nese caso, pois sería a dunha área de concentración, de agricultura e de gandería modernizada de concentración parcelaria da Terra Cha. Esta era a parroquia de San Xoán de Úbeda e a súa veciña de Vián na Pastoriza, tamén nesa data. Aquí, pois, era para poñer exemplos de todas esas gran diversidade de parcelas, de usos, etc., ligados ás aldeas, incluso nos terreos forestais, como de monte, predominio do monte non repoboado, de parcelas pequenas, todas estas microtenzas que se ven por ali arriba, e o moi diferente que é a situación actual, donde hai unha paisaxe totalmente xeométrica, donde os bloques son moito máis grandes, e donde aquí sí que houve clara ampliación da superficie cultivada respecto ao anterior, pero donde todo o que non é cultivo ou prados é monte na súa maioría plantado, ou seja, monte plantado en grandes bloques. E entón, pois, é para ver a complexidade das transformacións da paisaxe nos últimos anos e a dificultade que presenta a intervención planificada máis ou menos xeitosa, aunque se dispoña pois de medios moito máis abundantes e máis perfectos que en épocas anteriores. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. E, por último, quedanos Eduardo Corbelle. Moi ben, pues gracias, Rebeca. Sí, podo colocala desde aquí.
Bueno, entón, moi brevemente, tamén me gustaría agradecer aos organizadores da sesión e o convite para estar hoxe aquí. Vou presentar simplemente 5 ou 6 exemplos do que é o traballo máis recente no que estamos involucrados, que aborda a paisaxe desde unha perspectiva do que a veces chamamos ecoloxía da paisaxe, algo que centra a súa atención fundamentalmente na configuración espacial dos diferentes elementos que a compoñen, no tipo de procesos ecosistémicos que teñen lugar aí, no tipo de servizos ecosistémicos que se producen, etcétera, etcétera, non? Entón, isto que traigo aquí en primeiro lugar é unha imaxe dun traballo recentemente publicado no que tratamos de avaliar cales son as grandes tendencias de cambio da paisaxe no conxunto da Península Ibérica nos últimos 20 anos aproximadamente. Non vou entrar demasiado en detalles sobre ela, pero é evidente que hai unha grande variedade dentro do conxunto da península. Hai zonas onde se intensifican os usos agrícolas previos, hai zonas onde se abandonan, hai zonas onde aumenta o arbolado, zonas onde diminúe. En todo caso, me interesa sinalar que aquí no noroeste da península destaca esta cor verde intensa que na que vou centrar a atención agora, que é o incremento ou a expansión da superficie arborada, non? Do que xa viñamos falando aquí un pouquiño e do que introducía algún elemento Antonio, pero cunha perspectiva histórica moito máis longa, non? Entón, planteo esta cuestión diante da audiencia. Cando falamos de superficie de monte ou de áreas de monte en Galicia, en realidade, probablemente non é moi arriscado dicir que estamos ante o dominio do arborado. O arborado supón, segundo as últimas contas, que tamén repasaba José Manuel, se non recordo mal, o arborado supón aproximadamente o 50% ou algo menos do 50% da superficie da comunidade, non? E o monte, en xeral, sabedes que na definición legal, no sistema legal español, monte se define por exclusión, non? Monte é aquilo que non é agrícola, por tanto é unha definición un tanto complicada. O monte se continuaría efectivamente en torno aos 2/3 da superficie, non? Pero dese dominio do arborado, en realidade, é algo que tamén pertence ao pasado recente, non? Hai algúns autores que lle chaman a isto a transición forestal. Esta é unha idea que comeza nos anos 90, bastante discutible en moitos dos aspectos, non? Pero que ten certa prevalencia na bibliografía recente. En todo caso, no caso de Galicia, se analizamos datos dos mapas forestais publicados desde o ano 66, o que podemos ver é un incremento máis ou menos continuado da superficie arbolada total, non? Que é a línea violeta que temos aquí arriba, e chama a atención, por suposto, o maior ritmo de incremento que se dá durante a década dos 90, esencialmente, non? De confiar nos datos dos mapas, non? A cuestión da fiabilidade das fontes sempre está aí. Pero o que me interesa resaltar aquí é que ese incremento da superficie arbolada total se dá a pesar de que a superficie de coníferas, como grupo de especies en xeral, fundamentalmente Piñeiro Bravo e Piñeiro Insigne, veu descendendo durante esos 50 anos. É dicir, que o incremento da superficie arbolada se debe esencialmente ao incremento da superficie de eucalipto, pero tamén o incremento de outras frondosas que non son eucalipto. E chama a atención tamén que o incremento da superficie de eucalipto que vemos aquí nun tono máis de verde escuro tamén se corresponde ou é o que explica esa maior expansión nos anos 90, non? Efectivamente, parece que hai unha correspondencia moi evidente entre as dúas cousas, non? Agora ben, pensando na configuración espacial do tipo de masas que se xenera aí, o que parece bastante obvio é que en realidad estamos ante dúas paisaxes arboradas esencialmente diferentes. Unha que se sitúa, este é un mapa de distritos forestais, non? Sabedes que en Galicia temos 19 distritos, unha unidade un pouquiño grosa, pero suficientemente boa para ver as diferencias máis esenciais. Hai un grupo aquí que temos en diferentes tonos de azul que se caracteriza esencialmente por unha coexistencia de especies que están destinadas á produción de madeira e que supoñen o grosso da produción de madeira na comunidade, non? Fundamentalmente piñeiros, diferentes especies de piñeiros e eucalipto, non? A partes iguais, máis ou menos. Sin embargo, nas zonas que temos en verde, o que se aprecia moi claramente un dominio de outras frondosas diferentes do eucalipto. En parte porque esa é unha zona que está vetada para o Eucalyptus globulus polas súas condicións ou polas súas necesidades climatolóxicas, non? Veremos que sucede no futuro, non? Na medida en que empecemos a utilizar outro tipo de especies de eucalipto que non están limitadas por aspectos de frío como lle pasaba ao globulus, non? En todo caso, se aprecia unha distribución espacial claramente diferente e cando, creo recordar que era Ricardo, hai un ratiño, mencionaba aquí que Galicia produce o 50% da madeira en España, aproximadamente, efectivamente,
ese 50% non se produce en toda Galicia, se produce esencialmente no que aquí están diferentes tonos de azul, co cual o nivel de intensidade dese aproveitamento chama moito máis a atención. Por suposto, isto se explica tamén polas condicións do sitio, vai dicir, pola alta productividade que vai asociada ás nosas condicións climáticas, pero non só, evidentemente non só. Por outra parte, decía que o volumen de cortas é esencialmente moi diferente, dos aproximadamente 6-7 millóns ou 8 millóns de metros cúbicos según o ano que producimos nesta comunidade, prácticamente todo se produce aquí e todas estas masas de outro tipo de frondosas, que non son eucalipto, apenas chegan ás 200.000, 300.000 metros cúbicos. É dicir, unha parte prácticamente neglixible, o cal indica que non están tendo prácticamente ningún tipo de xestión. E, ademais, non é demasiado arriscado supoñer, non teño datos aquí para corroboralo, pero non me parece demasiado arriscado supoñer que a orixe das masas que temos na zona azul é esencialmente de plantación e a orixe das masas que temos na zona verde é esencialmente de revegetación espontánea. É dicir que, evidentemente, hai casos dos tipos nos dos lugares, pero hai unha clara diferencia. E tamén me atrevería a mencionar que non é posible explicar esta distribución e esta composición das masas forestais se non temos en conta a presencia da demanda aquí no fondo da ría de Pontevedra. Porque isto a menudo é algo que parece o elefante na habitación do que ninguén quere falar, pero se temos esta composición da paisaxe forestal e se temos esta evolución das plantacións de eucalipto que en 1960 apenas representaban ningún tipo de superficie e hoxe en día vai a ser, ou xa é, de facto, o primeiro grupo de especies dentro do panorama forestal de Galicia, non é posible explicar iso sen a presencia da demanda, por moito que falemos de que é iniciativa privada, pero a iniciativa privada responde aos estímulos de mercado, non opera no vacío, eso non sucede. En todo caso, para rematar xa, decía que unha parte do interés que se ten na paisaxe desde a perspectiva da ecoloxía da paisaxe son os aspectos relacionados coa configuración espacial, en particular con como se articulan espacialmente diferentes manchas de diferentes cubertas, que tipo de influencia ten iso nos procesos resultantes. Esta que temos aquí é unha imaxe Landsat do día 12 de outubro do ano pasado, está en falsa cor, por eso aparecen as cousas aí un pouco raras, estamos utilizando aí infravermello medio, infravermello cercano, pero esencialmente todo o que vemos por aí en verde escuro, ou verde máis intenso, máis escuro, son esencialmente masas arboradas. Masas arboradas que, con esa expansión que tuveron nos últimos anos, comezan a ter unha certa continuidade. Temos, ademais, un proceso de sobrecapitalización ou de capitalización das masas, é dicir, que ano tras ano cortamos menos do que as masas producen, o cal quere dicir que cada ano que pasa temos máis biomasa presente sobre o territorio, e cada ano que pasa esa biomasa é máis continua. E, polo tanto, nesa situación é moi probable que sucedan cousas como esta, que é a imaxe do 28 de outubro, 16 días despois. 16 días despois é moi fácil apreciar esta gran mancha ardida que, ten unha escala considerable. É fácil ver aquí Vigo, é fácil ver Pontevedra e facerse unha idea de cal é o tamaño e a dimensión do problema ao que nos estamos enfrentando. Problema que non vai a facer nada máis que empeorar no futuro, isto non vai a ir a mellor. E que sucede, neste caso en particular, nunha das zonas máis densamente pobladas e onde a población está máis dispersa, no que habitualmente a bibliografía chama a interfaz urbano-forestal, ainda que o do urbano aquí pode despistar un pouco, pero a interfaz entre o forestal e o habitado. Por lo tanto, o risco asociado a este tipo de problemas aumenta e isto ten moito que ver coa configuración espacial desa paisaxe e como diseñamos ou non diseñamos instrumentos que nos permitan traballar con esa configuración espacial. Creo que era Edelmiro que mencionaba antes de maneira un pouco provocativa que necesitamos buscar instrumentos que nos permitan xestionar esta superficie de mellor maneira para poñer algo máis de algún elemento máis de xuízo. Falamos habitualmente de en torno a 12-13 millóns de parcelas no conxunto da comunidade, falamos habitualmente de que o tamaño medio da parcela está no cuarto de hectárea, en 2.500 metros aproximadamente, pero eso en realidade oculta moitas cousas porque a presencia de grandes montes veciñais con centos ou miles de hectáreas sube a media considerablemente e porque, ademais, a superficie de cultivo ten esencialmente unha media máis alta. Por lo tanto, cando falamos da propiedade privada individual
forestal, falamos probablemente de parcelas en xeral de 1000 metros ou menos de 1000 metros. Son raros os casos, moi raros os que son máis. Non? E, polo tanto, cando falamos, por exemplo, de ter medidas que fomenten o asociacionismo dos propietarios, tamén estamos obviando outra cuestión esencial, que é que o asociacionismo pode ser condición necesaria, pero non é suficiente en absoluto. E comeza a haber moitos elementos que plantean, ou moitos casos concretos que nos demostran que, aínda que un sea capaz de facer o esforzo considerable de poñer de acordo a centos de propietarios nunha determinada comarca, eses centos de propietarios non son capaces de xuntar 15 hectáreas en Couto Redondo porque o grado de fragmentación e dispersión é tan elevado que nin así o somos capaces de facer. Por lo tanto, plantear fórmulas asociativas como solución aos problemas de fragmentación e solución aos problemas de continuidade de biomasa é probablemente un pensamento moi optimista. Non? Necesitamos outro tipo de instrumentos que nos permitan xestionar propiedades de descoñecidos, propiedades de absentistas, propiedades de persoas que non teñen un plan determinado ou non porque non queiran telo, sino porque tampouco é moi fácil ter un plan de xestión para unha propiedade pequena perdida da man de Deus en algún sitio de Pontevedra, por exemplo. Non? E entón, para rematar isto, o que lanzo eu aquí tamén de maneira un pouco provocadora é que, ou con certa vocación de provocación para o debate, é que a política de xestión a nivel paisaxístico non debería centrarse na delimitación de áreas e na zonificación. Eu creo que hai instrumentos normativos suficientes que poden facer zonificación e que poden facer cousas desas, e que, polo tanto, as políticas que temos que ter neste ámbito teñen que atender o tipo de procesos que están sucedendo, teñen que saber ben que tipo de procesos temos actuando sobre o territorio, teñen que decidir cales son desexables e cales non, e teñen que decidir como podemos axudar a que algúns deles se frenen ou incluso se revirtan. Nada máis. Gracias. Moitísimas grazas aos catro. Eu creo que están servidos bastantes aspectos para o debate.